Pois o obxectivo desta xornada ao redor da música é pois consolidar o local de ensaio da Eurocidade de Chaves Verín como un local de referencia, porque aínda que teño moito talento, o talento, ademais de mostralo cunha actuación, hai que demostralo e hai que comunicalo. E esa é unha fórmula pois que queremos explorar hoxe aquí e darlle máis difusión a este proxecto. Amigos e amantes del día e la noche, soy de Verín. Y mirándote desde mi coche, alejándome de tu nombre, yo quiero volver. Temos Portugal a 30 km, por exemplo, de Vigo, e parece que estamos a 30.000, non? Hai moito por facer, eu creo que este tipo de iniciativas hai que acercalas a zonas poblacionais como a estas. Ten unha escena musical que hai que asesorar e que hai que tratar de cuidar para que siga medrando. Agradecese moito, xa que o entendemento que temos os músicos, bueno, os pequenos músicos, os que estamos emprendéndonos neste ámbito, non temos o coñecemento que nos pode dar esta xente. Eu sei, oh, eu sei que non é só má sorte, tentei. Es que o grito siempre vuelve y con nosotros morirá. Frío y breve como un verso escrito en lengua animal. Y siempre está. Pois a verdade é que saliu todo moi ben neste primer encontro ao redor da música no local de ensaio da Eurocidade de Chaves Verín. Participaron 4 artistas locais de Verín e de Chaves, así como a banda de gaitas de Verín. Eu creo que foi todo moi frutífero e que esperamos que unha vez máis pois podan facer contactos entre eles e, digamos, consolidar a este centro como un lugar de referencia. El que tan confiabas cuando tú me provocabas aún.